concurso que premia a intelixencia, o coñecemento e a solidariedade. Con vostedes o seu presentador, Eloi Magariño. Moitas gracias, moi boas tardes, señoras e... Na cabina de Juan Luis González Guerra, que ten 28 anos e ven de Carballedo. Todos eles por unha causa xusta que imos a... En a cabina de Juan, contenos a súa. Bueno, pois eu veño para unhos contenedores de basura ale para a miña aldea, Trasar de Carballo. De momento que a teñen que apañar así a súa maneira, non? Sí, por onde Como se pasa pode. en moitos sitios. Moi ben, bueno, pois que haxa sorte para... Vamos a fazer preguntas, Juan. Actor, No. político, Oh, perdón. Sí, o primeiro. que? O primeiro. É actor. Actor, Sí, Si di que é actor. home, sí. Imanol Arias, Non. Fernán Gómez, Non. Antonio Banderas, Non. é español, Non. Ah, boa pregunta. Robert Redford, Non. Bogart, Non. Robert Mitchum, Non. Que yo diga María Teresa. Al Pacino. dixo, Este que temos aquí. Veo vostede? Pois, era este. Ben, pois agora será... Juan vai a ser o que nos poña ese personaxe na cartulina para que durante un minuto de tempo, 25 puntos, están en xogo, digo, pois a ver si é que o adiviña, María Teresa? Pois ímolo saber xa, rapidiño. Moi ben, moitas gracias, Ana. Empezamos, María Teresa, cun minuto. É home ou muller? Home. si é home, Pregunta si, home, fale forte e claro e alto aí. sí, Sí. É español? sí, É actor? no, Cantante? no, Deportista? sí, Xoga fútbol? no, É ciclista? no, Baloncesto? no, Atletismo? no, Piloto? Conductor? sí, Carlos Mas? no, Carlos... ¿Cómo se llama? O axudante, Carlos Mas. no, De... Oye. Ai. Que preguntas lle faría vostede? Me parece que, non sei, se o sabe, se non. Conductor de automóviles. no, De moto. Ángel Nieto. Non. Era este señor que Juan puxo como Carlos Cardús. Por lo tanto, serían outros 25 puntos para Carlos. De Colierio. Tempo. Cabina A e... Falso. Baltasar? Falso. Correcto. 6 puntos para vostede. A Xunta de Galicia vai patrocinar unha ambiciosa expedición ao Himalaya. Tempo. Cabina A, Baltasar? Verdadeiro. Correcto. A ONCE é un dos socios principais dunha das cadeas privadas de televisión en España. Tempo. María Teresa, non pode seguir usted xogar que apretou un poquinho antes de tempo. Por lo tanto, xogaría ahora cabina A, B e D, cando eu diga tempo. Cabina A, Baltasar? Verdadeiro. Correcto. Mike Tyson é o campeón do mundo dos pesos pesados de boxeo. Tempo. Baltasar, vostede non pode seguir xogando, recoñece ademais, verdad? Por lo tanto, quedarían os puntos pola metade e xogarían a cabina B e D. Tempo. Cabina B, Isabel? Verdadeiro. Incorrecto. Queda só eu, Juan. Alá vostede, se quere conteste, se non, non. É a última das preguntas. Ronald Reagan foi presidente dos Estados Unidos durante 3 legislaturas. Tempo. No, era para Juan solo, Solo quedaba xogando Juan. Que me di, Juan? falso, Correcto. Correcto, 6 puntos. A seguinte das probas é outra pregunta con imaxe que vale tamén... Moi ben, pois seguimos adiante, agora xogando, se queren vostedes, necesito 2 voluntarios.
un témolo por aquí, ou unha témola por aquí, ou outro que baixe por ali. Dous, señora, espere xa, séntese un pouquiño. Moitas gracias de todas formas por vir. Póñase vostede aquí este lado de aquí, e María me vai deixar o micrófono para saber como se chama él. Emilio. Emilio. E vostede? María. María. Bueno, xa pasaron os reis, estamos en Xaneiro, Costa de Xaneiro. Situámonos nun mercadillo. Hai algún... Vostede onde é? De Meira. De Meira. Hai mercadillo por ali ou non? Sí, Sí? varios. Ten varios? Hai varios, Hai vaya. varios. O sea, aquí xa sabe como se fai máis ou menos a cousa ali, Sí, non? máis ou menos. Vostede? Pontareas. E ali en Pontareas hai mercadillo ou non? Sí? Sí. Sí? Ten ido algunha vez? Sí. E que tal? Ben. E o papel que fan os que están detrás dos postos, que lle parece? Bo. Bo? Bueno, pois imos facelo logo, entón vostede o que vai facer é, imagine que aquí ten un posto, veo ou non? Así me gusta, a xente con imaginación, claro que sí. Bueno, e ten vostede prendas íntimas de señora. E por aquí veñen señoras, cabaleiros e máis rapaces. Entendémonos que vostede é inteligente, E con moita imaginación, e por aí, mire canta xente está pasando, mire. Uns pa aquí, outros pa aí. Este é un remexendo. Deixou vostede de fumar fai pouco tempo? Eu non fumo. Non fuma? Por eso masca goma? Sí. Sí, bueno, moi ben. Venda vostede prendas íntimas de cabaleiro? Que lle parece? Moi ben. Pero mire os cabaleiros para cá. Arro aqueles que están lá atrás, só que están lá atrás, que non se enteran, non quere? Bueno, o xurado, que tamén está aí detrás vendo todo, pois vai decir a ver quen é o que lle damos o primeiro premio e o segundo premio, A quen lle damos, pois o primeiro, porque despois o segundo xa sei que, me parece que sei a quen lle teño que dar. Sempre me digan o primeiro. A dirección do programa querelle facer unha proposta a estes vendedores de lencería fina. A proposta é a seguinte. Sí. 5.000 pesetas en metálico ou 10.000 en lotería. Que queren vostedes? Vostede El tenir mío en lotería. lotería. E vostede? Tamén? Moi ben, pois ala que lles toque, que teñan sorte, séntense. E cando queiran ir ao posto, pois aí o teñen. E na cabina de Juan con 5 puntos. Se queren vostedes saber, e vostedes tamén, cantos puntos acadaron ata o de agora, pois presten atención a miña compañeira Esmeralda, porque estuvo sumando para que sepamos todos cantos puntos acadaron ata o de agora os representantes da provincia de Lugo. Na cabina A, Baltasar López Fernández ten 74 puntos. Na cabina B, Isabel Fernández García, 45 puntos. Na cabina C, Teresa Silvosa Pérez, 40 puntos. E na cabina D, Juan Luis González Guerra, 76 puntos. Este fragmento que están escoitando pertence á Sinfonía número 1 en Re maior, tamén coñecida como Titán, composta por un prestixioso compositor. Por 40 puntos pedímoslle o nome e apelidos deste compositor, 20 puntos polo nome e 20 polo apelido. Non é Beethoven. E na cabina de... Beethoven, que tampouco era. O personaxe, o prestixioso compositor, era Gustav Mahler. Pois elixindo outro sobre que lle mostra na bandexa esa a miña compañera Fátima. É unha maneira de empezar tamén elixindo a sorte, Un minuto por diante e moitas preguntiñas. O obxecto é o número 3 e a pista escoitea. Máis grande que un camión. É algo feito por home. Sí, É un edificio. sí, Está en España. sí, En Galicia. non, De Madrid para arriba. sí, En Cataluña. non, País Vasco. non, Navarra. non, Cantabria. non, Zamora. non, Salamanca. non, Valladolid. non, León. sí. A Catedral de León. Correcto. 25 puntos por acertar esa cousa. Bueno, pois acabase de rematar, digo, tempo de xogo polo día de hoxe. Imos a ver cantos puntos acadaron vostedes e cal deles pasará conosco, perdón, a xogar o próximo venres. Na cabina A, Baltasar López Fernández ten 99 puntos. Na cabina B, Isabel Fernández García, 45.
Na cabina C, Teresa Silvosa Pérez, 40 puntos. En la cabina D, Juan Luis González Guerra, 101 puntos. Manco. Na cabina D, a Juan Luis González Guerra de Carballedo, Lugo. Digo que hoxe non vimos a xogar puntos para esa causa común, pero que está na cabina D. Bueno, é para unhos contenedores de basura para a aldea de Trasar de Carballo, a ver se así se ven máis limpa. Fíxense vostedes o sobre e outro minuto de tempo. Vanse achegando vostedes a él, ao mellor con máis tempo, digo, pero bueno, aquí é un minuto soiño, para sabelo, ou polo menos para tentar adiviñalo. O personaxe que debe adiviñar Juan agora dende a cabina D é o número 10. É escritor? Sí. Galego? Sí. É de Lugo? Non. De Ourense? Non. De Pontevedra? Non. Da Coruña? Sí. É home? Perdón, repites? Home? Sí. Está vivo? Non. Estás esgotando o tempo, Juan. Vostede tranquilidade, pero vamos, siga facendo preguntas. Vostede di que non, pero agora, despois de escoitar a Juan, seguro que vai a decir que sí. A ver. Era Venceslao Fernández Flores. Seguinte das probas. Santo Tomás de Aquino representa a culminación da escolástica. Tempo. Cabina de Juan. Verdadeiro. Verdadeiro. Correcto. Está xogando vostede ao 50% de posibilidades ou que? Bueno, non importa, seguimos adiante. Non é que estuve no seminario, moi ben, moi ben. Unha boa aclaración. Claro que sí, perdoe. Alfred Aonte. E na cabina D tamén outros 5 puntos. Poñemos ahora un... González Iglesias, 40 puntos. Na cabina B, Daniel Martínez Rivas, 11 puntos. Na cabina C, Luis Platas Grobas, 25 puntos. En la cabina D, Juan Luis González Guerra, 37 puntos. Puntos. E cabina D? A cabina D ten o violín, a flauta, o baixo e o contrabaixo. 4 por 3, 12 puntos. Pois por aquelo... Que se pon aquí, que vostede xogou algunha vez a isto ou non? Non. Non. É que cando era da nosa quinta, digo, que ao mellor os reis pedíamos outras cousas, porque ao mellor é que ainda non había desto. No. Bueno, pois agora xogo vostede un pouquiño, pero estamos xogando 100 puntos. Un minuto. Non é prova de velocidade, o que pasa é que convenlle vostede que canto máis percorrido faga, pois antes chegará a la meta. 5 puntos de momento, ten vostede agora. Ai, aí vai ben. Ao mellor, Juan, vostede que pon as ideas no seu sitio e di, bueno, ahora teño que facer isto para aquí e para ali. Bueno, pois tira para diante. Aunque sean poucos, pero a ver se os fago. O público anímalle. Vostede verá o que fai. Ahora veña un pouco marcha atrás, segunda corte arriba, e epa, aí vai, subeu, ve. Só temos en riba 10 puntos, xa temos 10 puntos, Juan. Ahora dereitiño. A mesma mecánica que estuve facendo antes, ali. Pois, 10 puntos, deixamos o mando aquí. 10 puntos que irían para a cabina D, que agora xa ímonos sentar todinho. Vostede que teño que deixalo aí nesa cabina. Chegado o momento, sepamos cantos. Na cabina C, Luis Platas Grobas, 42 puntos. En la cabina D, Juan Luis González Guerra, 59 puntos. Achéguense vostedes comigo, Por lo tanto, escoiten, por certo, os premios que levaron vostedes no día de hoxe. A vostedes, señoras e señores, ata o luns, que voltaremos a estar con vostedes outra vez aquí nunha edición de Man con Man. Adeus.
Hoxe, os nosos concursantes gañaron os seguintes premios. O primeiro clasificado, 100.000 pesetas máis un fantástico vídeo. O segundo clasificado, un vídeo. O terceiro clasificado, 10.000 pesetas en lotería e un Goldman. E o cuarto clasificado, 10.000 pesetas en lotería e un Goldman. En la cabina de